Opa, xentiña da boa! Aquí andaba, salindo do armario. Mirade. Arzúa Ulloa. A vaquiña que ven ule. Mais cousas temos. Fariña de castaña. Un par de raxos de polvo desos que te quedan no conxelador, que tes un par de raxos de que un día, pois sobran e tal cantidad de polvo, donde vamos? Eu fago así de veces. Cando vexo que vai sobrar e tal, está de oferta, e cando está de oferta, cargo. Cargo, cozo polvo e demais, e depois me queda cocido para facer cantidad de cousas e de receitas que precisa da previa cocción do polvo para facer esas receitas. Temos unha cebola, 2 allos, a fariña, o polvo, o queixo, patacas. Cando falamos de 4 ingredientes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, por aí va, é unha cifra. Pero faltanos algo que para esta receita a min pareceme que queda fantástica, pero fantástico. De feito, cando é a tempada, eu non deixo de facela. Fajo caldo, fajo cantidad de cousas con elas, pero unha delas ten que ser esta, unha tixola de polvo con navizas e despois un gratín de queixo Arzúa Ulloa. Ou San Simón da Costa, non está mal tampouco, E para iso precisamos as mellores navizas de Galiza. E quen nos consigue as mellores navizas de Galiza? Rafa Durán. Nada, así de sinxelo, non hai outro nome como el, vale? Así que falamos, preguntámoslle, chamamos, damos a volta. Rafa, amigo, que fai o tes? Oído na horta, chef. Por suposto, claro que sí. Aquí villemos a Tacaresma, ao Coirós, para levarche as mellores navizas, como a ti che gusta, na orixe do produto. Porque se o chef pide algo, eu levo-llo. As túas ordes son desexos para min. Ou non era así? Hola, Carmen. Hola. Que tal, como estás? Pois ben. Apañando nas navizas, vexo, Sí, non? sí. Carmen da Agrodaica, aquí no Coirós, e que está especializada en navizas e outros produtos tamén, non? Sí, sí. Como cales? Repolo, pimientos, acelgas, de todo. De todo. Todo de verduras. E como é o proceso de cultivo desta materia tan maravillosa como é a naviza? Pois é abonar ben a terra, sementar e esperar que nazca ben. Esperar, como toda a vida. Claro. Hai algunha época do ano especial para a naviza? Bueno, sí, a época especial se suelen botar en agosto, cando se fai a sega, Sí. pois se bota a naviza. Ajá. E Recóllese? recóllese pois en canto sale, Canto sale? un mes máis ou menos. Un mes. E sale varias veces o ano ou non? É que Sí. non teño nin idea, perdoa que che pregunte, por iso pregunto, disculpa a Sí, miña se avoa. suele botar máis veces. A miña avoa que me está vendo é que as botou tantas veces na casa e nunca me preocupei. E agora que estou na televisión teño que estar preguntando a xente. Ti ves, Carmen, como é a cousa? Claro, así é a vida, os novos que non queren aprender. Agora sí, Claro, cando un xa non é tan novo é cando quere aprender. Entón, naviza, como se colle unha naviza? A ver, xente nova, ides ver como se colle unha naviza. A ver, nós aquí, para a casa, acollemos así solo a folla máis tierna. Sí. Pártese pola metade. Vale, sí. Non, sin moito rabiño, así, para non ter que lavar moito ao chegar á casa. Vale, escollendo un pouquiño, non? Sí. As que non teñan pintas ni nada así, A pa mellor, dentro. a máis bonita. Vale, Eso é cando é para a casa, sí. E cando non? Ahora, cando é para o mercado, pois como hai que facer atados, manoxos, Sí. o cortamos con un cuchillo. Vale, un coiteliño, Traemos o cuchillo. está por aí. Entonces, claro, para que non se separen as navizas, porque si non se secan, Sí. pois vamos e cortamos por o pé, buscando o pé, Ajá. Ah, amiga, vale, miramos vale, de vale. sacarllas que non teñan manchiñas, Mira que xeitos. e así se fai un manoxo. E como se come esta naviza? Normalmente o máis conocido é o cocido, O cocido. cocido de naviza, Un poquinho de unto, de unto, Un poquinho de chourizo, un poquinho de touciño. ternera, costilla, lacón, e en revolto, por exemplo, que tal? en revolto, están moi boas. Xoanqui, estás botando boa nota disto, non? Estás tomando nota? Tomo nota de todo,
Aquí hai bo produto no Coirós, Carmen é unha especialista e teño que darse as grazas. O que tamén che vou pedir é que me das unhas poucas para mandarlle a Xoanqui Hombre, ao plató. faltaría máis. Se vamos a escoller ben bonitas, Eso. a ver que Estamos vamos a que temos coller. aquí. Mira que maravilla. Valen chestas? Valen perfectas. Valen, non? Pois agora Sí, quedo señor. con Carmen recollendo e disfruta delas, amigo. Vémonos, graciñas, Carmen. Collo estas, mira. Graciñas, compañeros. Sí, quero casar, Carmen, claro que sí. Tiramos o ramo para atrás. Moito argalla, Non lle para a cabeciña, home, ese. E aquí as temos, e aí a auga. O auga, collemos as naviciñas, o primeiro que vamos a facer, rompelas un pouquiño, ou cortalas así, e para dentro, a crocer. Aproximadamente uns 7 minutos. E ademais, temos... Aquí interesa nos cortar un pouquiño a cocción, 7 minutos, cortamos 7 ou 6. Porque despois vai levar outra vez un pouquiño de cocción, que vai a ser ao forno, nunha tixola. Dende logo, eu non sei se vos lo dixen algunha vez, pero a min hai dúas tortillas, fora da tortilla de pataca, que son as que me tolean. Unha é a tortilla de bacallau e outra é a tortilla de naviza ou de grelo. E con pataca, Porque moitas veces facemos unha especie de revolto, non? Unha tortilla normal, pero en vez de tortilla de pataca con cebola, tortilla de pataca con naviza ou con grelo. Para mí é das cousas máis ricas que existen. Me sabe a Galicia. Boísima. Boísima. Ben, acercamos por aquí. Vamos a coller estas patacas aquí a ver se non rodan o queixo. Un arzoullo, o que comentaba antes. Se tedes outro por casa non hai fallo, Non hai ningún fallo. Fora, aquí. E a fariña. Ben, un cunquiño para botar o lixo. Este, vale, E ala, como a Emilio, un segundo. O primeiro que vamos a facer, antes de pelar a pataca, imos a poñer a cebola a rustrir. Porque aquí sí que nos interesa rustrir bastante a ceboliña, Esa tixola é perfecta. Buscamos unha tixola que pode ir ao forno. Vale? Porque eu digo polo mango. Non vais meter un que... Se non é a tixola, é unha tarteira pequeniña, algo que teñades así para facer. Calquer cousa, unha tarteira pequeniña vale perfectamente. Podemos frixir nunha tarteira, non fai falta... Bueno, e aquí debería de ter eu unha tapiña. Aquí a teño. Mais que nada, para que non me salte moito para aquí, porque vou botarlle aceite de oliva e se comeza a saltar un pouquiño desto de auga, montámola parda, liámola parda, como a do vídeo, non? Ali é parda, claro que liaches parda. Algunos sabrá que mellor que vamos deixarnos de conachadas. Vale, mirade, cortamos a pataquiña e a cebola. Isto vai a ser a base. E co que imos vais a comenzar a elaboración desta receita. Por isto de facer un prato completo, non? Pero, se facemos isto exactamente sen a cebola, sen a pataca, pois non pasa absolutamente nada. Refírome con isto que pode ser para un pincho, para un acompañante, para unha festiña, facer tixoliñas, cuenquiños, e para iso non lle poñemos pataca. Por que digo isto? Porque eu fago moitas veces, e despois en plato, de xeito individual para cada comensal, non? Un cuenquiño así pequeniño, co polvo, a naviza, e despois o queixo por riba, e non precisa pataca. Eso para tomar así como pincho ou para a cea e demais. Caralludo. Porque podemos ter feito, e no último intre, o que imos a facer é fornalo. Meter o grill a tope no forno, e xo temos quentiño para poñer na mesa. Son destas cousas que, cando son o patrón, cando son ou queremos ter unha festa e queremos estar máis tranquilos e deixar as cousas xa algo feitas, son desas cousas que hai que pensar.
Entón, o levar pataca, pois tampouco pode requentar sen ningún problema, é máis, bueno, pois máis fino, máis elegante. Como que irades, non hai fallo. Aí vai, listo e listo. Vou coller, non, aquí creo que teño outro cunco, perfecto. E vou lavar estas pataquiñas, de acordo? Imos esta pía, imos aló. Aí está, ben lavadiñas. E agora que mola? Agora con mola cortalas en liscos. Imos a quitarlle estes ollos, que teñen por aquí uns cuantos. Vedes? Isto fora. Este daqui. Fora algún máis por aí, aquí. Vale. Vale. E vale. Ben, ben. Isto. Para aquí. E agora. Así, aproximadamente. 1 centímetro. Aquí está fervendo moito. 7, 6, 5. Chégame. O 5 chega o fervor. 4 minutos. Un par de minutos máis e quitamos. Imos deixar a pataca metida. Aí vai. E me acompañades un momentiño. Mentras quence isto, imos un momentiño ata Neveira. A buscar un cunco con xeo que teño ali, vale? Vindes comigo? Se non me esperades aí, como que irades vos. Xa o tiña preparado. E ademais vou pasar por aquí porque vou a por auguiña. Ben. Aí está. Agora sí que sí. Agora sí que sí. Temos o grelo no seu punto. Onde vou a poñer o grelo? Aquí. Perdón, a naviza, claro, a naviza. Onde vas? A escoar. Ben. Unha esfumadeira que debería de ter aquí. Perfecto. Moi ben. De aquí. De aquí pasamos para aquí. Mantense o verde. Sabedes, cortamos a cocción, vai un pouquiño máis ao dente, que para esta receita é moi interesante. Sempre digo de que existen estes tempos de cocción, non? Falamos de 6 minutos, 8 minutos en cociña, cousas así, pero despois chega un caldo. Son desas receitas que eu falo sempre de receitas abertas que poden admitir varios ingredientes, pero un caldo galego non. Caldo galego olvidarmos, vamos, non levan eses ingredientes e dai non sai así, non deixa de ser caldo galego. Pero o exemplo do caldo galego é que o grelo ou a naviza fais unha sobrecocción con el. De feito, ti, como non lle botes unha hora a ferver esa naviza e esa pataca, o caldo non vai a coller. Cando sabemos todos que a pataca en 20 minutos coce. En cambio, para o caldo, precisa esa hora. Porque senón non é o mesmo. Que leva unha sobrecocción? Pois depende. Si miramos dun xeito químicamente falando, estructuralmente, molecularmente e demais, sí. Ora, ponlle ti a un galego un caldo feito en 20 minutos. Ponlle, a ver que che di. Vale, vedelo chollo, non? Ben, ao ser aceiro, a tixola sempre pega un pouquiño, sabedes? Aí está. A ver, que me colle unha máis, para cubrir o fondo. Aí vai. Esta que está ben feitiña, e esta tamén. Vente para cá, para dentro. Esta non a tiro nin de broma.
vai para a cea. Estes de aquí, deixes máis para aí detrás. Para a ceo, pero mañá xa farei algo con eles. Tirar desde logo non os vou a tirar. Moi ben, imos deixar 5 a modiño, despaciño, sen presa. Cebola. Grande me pareces. Estas son das que me fan chorar. É un allo. Xa vexo que ainda é moi nova. Vale. Esta primeira capa, que é a máis forte de todas, vou a quitar. Está moi dura. Pero o resto... Como a queremos? Queremos que se note a cebola? Non. Aquí neste caso non. Meter un anaco de cebola grande xunto con un anaco de naviza. Así que xa sabemos. Brunoise. Que quere dicir? Moi picadiña. Teño que afilar o coitelo. Nótese xa que non me desliza ben. Vedes? Así, moi picadiña. Dalle así o xeito. Cando cortades, nunca chegades aquí ao pedúnculo para cortar. E deste xeito mantense. Mantense sempre unidiña, non sabedes? Por aquí, polo cu. E listo. Aí a temos, ben picadiña. Cebola para dentro. Con ela, aí está. Quieto. Aí está. Ben. O alliño, que non falte na nosa cociña. Un dente. Facede. Con un raxo de polvo facedes unha cea para 2. E nada, con 4 navizas. O que vedes? Unha pataquiña, 2 raxos para 4. Así de claro. O polvo non solamente a feira, porque ademais dá para comidas con respecto ao que estou falando agora, non? Oi, un polvo con pataca, pero a caldeirada de polvo xa fixemos aquí en esta chegó, Como está a caldeirada de polvo? Minto, o polvo en caldeirada, que hai que falar ben. Non é o mesmo decir caldeirada de que o produto en caldeirada. Sempre expliquei, eso non me canso de decirlo. Non por nada, nin por correxir, nin absolutamente, sino porque a min gústame que se manteñen as cousas, non? Unha caldeirada cando leva mínimo 2 peixes. Aí é cando é caldeirada. Mentres tanto, non se pode falar de caldeirada, podemos falar do xeito de facer o polvo. É dicir, polvo en caldeirada, con esa allada que logo vai cocer no auga e demais. Ai, desde logo. Ilustrado, dirá un... Aí ven o ilustrado. Como mola o cachondeo, O cachondeo serio. O que mola é o recendo que está collendo tamén a cociña ista, Coidado. E non botei sal, verdad que non? Mirade, non lle quero dar caña. Non quero frixir isto que se me torre todo así de repente, Bueno, pois isto casi. Bueno, non. Casi, sin o casi. É o momento de embarcar. Porque agora leva outra cocción. Pero antes... Teño aquí fariña de castaña. Se non tedes de castaña, de trigo, non hai fallo, vale? Mirade, unha pouquiña. Así, vale. E aquí facemos que se faja esta fariña un pouquiño. Vedes? Ben, quieto. Así, perfecto. Imos darlle unha volta. Oh, que bueno. Mola. Con isto logramos que espese un pouquiño, somente un pouquiño a salsa. E agora arrefriamos todo isto. Ca auga de cocción da naviza, o que lle vai dar un sabor especial. Vale. Vedes o que está a pasar aquí?
Quieto, quieto, xa non lle vou botar máis. Quieto varado. Váleme perfectamente. Con que embarcamos agora? Mirad a pataquiña, Está perfecta, vedes como sale, como desprende. Faltalle un chis, un na. Aí. Embarcamos co polvo. E aquí agora xa comenzo. Se non vos dades conta do alume que desprende, fixademos no meu sorriso, que é inevitable. Ui, o polviño, Dios mío, con isto, que rico. Ben. Ben. Oye, que si tedes unhos berberechos, despois ao final embarcades aquí e pa. Imos a colocar un poquinho isto por aquí. Aí. Cambiou o conto, Sí, pero vamos, dunha maneira, dun xeito brutal. Por favor, facede este prato. Facédeo. E despois me falades, me decides, olles, como estaba? Porque os cefalópodos teñen este arrecendo que é moi especial. E dá unha gracia que cuidado, con ela. Vale, collemos un anaquiño de queixo, arzubullo neste caso. Non o tedes? Do outro, galego, a ser posible. E facemos así. En anaquiños, eu poñolos así. Se queredes máis pequeniños, pero eso, a gusto de comensal. Xo teño lavadiño, o queixo, ben lavadiño. 1, 2, 3, 4, 5, pareceme perfecto. Perfecto. Ben. A naviza. Para dentro. Aí vai. Aquí onde se remata de facer a branda. Que bo. Fantástico. Me encanta, de verdad que me encanta. E agora teño o forno quente, que antes non vos dixen nada. Estou seguido facendo este movimento porque é o xeito que non se nos pega a pataca, vale? No fondo. Entón, así vai resbalando. E agora o que temos que facer é isto, vedes? Poñemos o queixo por riba. E imos ao forno. Come on, baby! Aí vai. Un intre, o chisco do ollo, vémonos na esquina da mesa e a ver se aguanto eu sin empratar isto, porque sabedes como fan os vaqueros, non? Nas películas, directamente da tixola. Cuidado que non pase iso. Vémonos agora na esquina da mesa. Cocemos as navizas durante 7 minutos, enfriamos en auga con xeo e reservamos. Nunha tixola ou tarteira friximos as patacas, a cebola e o allo. Incorporamos a fariña de castaña e cocemos 2 minutos máis. Engadimos o polvo e as navizas. Cubrimos todo con queixo, gratinamos, empratamos e listo para comer. Aí temos, pros colegas. Para dar envexa. Es que máis de un probaron este prato. Por eso é para decir, oye, mira que me vou a papar hoxe, porque sempre dicen, tens que facelo outra vez, e tal. Bueno, facer, xa o fan eles. Non deixedes de facelo así. É un xeito diferente de comer unha naviza. De comer un polvo, de comer unhas patacas e demais. Un pouquiño de forno. Metemos o grill aí a tope. Para dentro, e non ten máis chollo despois de facer o que fixemos aquí na cociña. Desde logo non comemos rico porque non queremos, porque produzo en Galicia temos un biquiño. E ata outro día, amigos e amigas. Sede felices e sorride. Chao.